A Pobra de San Xillao no concello de Láncara celebra o 30 de abril e o 1 de maio as bodas de prata da súa gran cesta gastronómica, a feira de degustación da tenreira galega, festa de interese turístico de Galicia que conta co apoio da Deputación. Durante a presentación do evento, este venres no Pazo de San Marcos, destacouse a importancia de contribuir con iniciativas como esta a potenciar un sector como primario para xerar riqueza e fixar poboación no rural. Por iso, consideramos tan positivas iniciativas como esta feira de degustación da tenreira galega de Láncara, porque poñen en valor o traballo dos gandeiros e das gandeiras, e poñen en valor os seus produtos de alta calidad e desta forma favorecer a súa comercialización e o seu consumo. Pero, ademais, esta feira contribúe a promocionar a nivel turístico o concello de Láncara. Esta cita gastronómica arrancará o martes 30 de abril, ca Festa dos Avós. Ese día, ademais da comida en homenaxe aos maiores do municipio, conmemoraránse os 25 anos de feira con cantos de taberna e unha foliada popular con degustación gratuita de tenreira galega suprema na que se repartirán 200 kilos de carne. E como tradicional, o día grande será o 1 de maio. Yo quixera invitar a todos gallegos, a todos os lucenses, pero especialmente os gallegos, a que veñan a Láncara e pasar un día bonito. Temos a degustación, temos un sorteo dunha novilla, que van todos que coman carne, temos a sección de cabalos, e vamos a pasar ben, estou seguro que a xente vai pasar ben. É un entorno moi bonito. A feira de degustación da tenreira galega da Pobra de San Xillao, na que se exalta este produto con indicación xeográfica protexida e un dos buques insignia da gastronomía galega polo seu sabor e a súa calidade, serve tamén para render homenaxe aos gandeiros de Láncara e da provincia. A parte da exaltación da carne, quixera facer como homenaje aos ganaderos, porque levamos moitos anos os ganaderos, eu sou un ganadero, loitando con moitos problemas climáticos, problemas económicos, problemas burocráticos da PAC, problemas de moitas... Sin embargo, estivemos sempre aí, fomos adaptando paso a paso, e temos un produto de gran calidad gracias a ese traballo de generacións de gandeiros. Segundo sinalou o rexedor, no concello de Láncara hai unhas 300 explotacións gandeiras con arredor de 5.000 vacas.